A Policía Nacional investiga un coñecido médico de Vilagarcía por unha presunta agresión sexual. O home foi detido despois da denuncia dunha paciente. Tras declarar en comisaría, foi posto en liberdade. Que tal? Moi boa noite. A investigación do caso continúa aberta. De seguido lles ofrecemos máis información antes titulares. A pesares da leve mellora na dotación de persoal, a Plataforma pola Sanidade retomou as mobilizacións en Ribeira. O próximo venres, día 16, concentraránse diante da Consellería en Santiago. Mar vende outorgar a concesión da nave de redes que se emprazará na lonxa vella de Ribeira. Servirá ademais como aula formativa para garantir o relevo xeracional neste oficio. Pontevedra estuda ampliar o horario do servizo de transporte a demanda. O coche de punto rexistrou ata novembro do ano pasado 2.500 viaxes. A finca municipal de Pinar do Rei, en Vilagarcía, será un bosque escola. Concello e Universidade de Vigo asinaron un convenio de colaboración para poñer en marcha este proxecto pedagóxico. Pontevedra e a Asociación pola Vila recuperan a Romaría de San Sebastián. Será o 17 de xaneiro, pero estará precedida dunha semana de obradoiros e clases. Estamos nas novas do día. Comezamos. A Policía Nacional investiga un coñecido médico de Vilagarcía de Arousa por unha presunta agresión sexual. O facultativo foi denunciado por unha paciente de ao redor de 25 anos. A muller relatou que os feitos se produciron na consulta cando estaban os dous sós. Tralo episodio, presentou denuncia na comisaría Vilagarcía. Os axentes procederon á detención do médico que quedou en liberdade tras prestar declaración na comisaría. Segundo apuntan dende o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, os xulgados de Vilagarcía aínda non chegou o atestado e o home non pasou a disposición xudicial. A investigación continúa aberta. A Illa de Arousa rexistra numerosas alegacións ás multas impostas por circular en zona residencial. Entre o 15 de xuño e o 30 de agosto rexistráronse 8.500 sancións e, segundo denuncian comerciantes e hostaleiros, entre elas hainas que están dirixidas a clientes que deberían estar na listaxe de autorizados. Ante o enfado do sector, dende o Concello aseguran que se revisarán todas as alegacións que se presenten e mesmo que se retirarán todas aquelas multas que se demostre que son erróneas. Dende o goberno local aseguran que non teñen unha cifra definitiva das sancións impostas dende a entrada en vigor da zona residencial. Si apuntan que a medida permitiu retirar máis de 330.000 vehículos circulando polo casco urbano. Pola súa banda, o Partido Popular asegura que o número de multas acada xa ás 10.000, recadando ao redor de 2 millóns de euros. O persoal de limpeza do Hospital do Salnés en Vilagarcía irá a folga indefinida o vindeiro 21 de xaneiro. Aínda que estaba previsto que o paro comezara onte, finalmente a Asamblea decidiu aprazala a esta nova data. Reclaman que se equiparen as súas condicións laborais coas doutros centros hospitalarios de referencia. Aseguran que actualmente se lles aplica un convenio provincial que supa un menor salario e peores condicións no que a complementos, permisos e xornadas se refire. Dende a CIGAS, sindicato convocante do paro, denuncian que esta situación supón un agravio evidente e destacan que é especialmente grave que sexa unha administración pública quen perpetúe, din, a discriminación e a precariedade laboral. Ademais da folga, a CIGA está a impulsar mocións nos concellos das áreas sanitarias afectadas. Tamén mantén conversas cos grupos parlamentarios para reclamar iniciativas que permitan avanzar na equiparación do persoal. A seguinte cita no calendario de mobilización será o xoves 22 de xaneiro. Está prevista unha concentración diante dos Sergas en Santiago. A folga afecta tamén os servizos de limpeza dos hospitais do Barbanza e Virxe da Xunqueira de Cee.
A Plataforma pola Sanidade Pública retomou as mobilizacións diante do Centro de Saúde de Ribeira despois do parón das festas de Nadal. Aínda que a situación mellorou con respecto aos últimos meses, manterán as protestas para evitar novos retrocesos, chegando mesmo a Compostela, onde teñen previsto mobilizarse o próximo día 16. Nas últimas semanas, semella que a situación no Centro de Saúde de Ribeira comeza a estabilizarse con 12 médicos en activo dos 14 que lle corresponden. Tamén en Aguiño se incorporaba unha das titulares da praza que estaba de baixa, polo que atado agora o consultorio estaba sen médico. A pesar desta leve mellora, dende a Plataforma pola Sanidade Pública animan a non baixar a garda en previsión de novos recortes que podan supoñer un retroceso. Están faltando 2 médicos de familia de 14, a matrona de tarde falta unha, de 2, e o pediatra de 4, hoxe incorpórase unha. E en Aguiño incorpórase hoxe unha doutora, das 2 que nos faltan. A cousa parece que vai mellorando, pero nós non queremos baixar a garda para que non pase como nos pasou en Aguiño, que pensamos que estábamos completos e ao fin de contas volvemos outra vez para atrás. Entón aquí tamén vamos a animar a xente para que sigamos ca manifestación que se vai a, bueno, máis ben concentración que se vai a facer diante dos Sergas. O día 16 intentaremos ir os máximos posible para ver se dunha vez nos poñen os médicos que faltan e vamos estabilizando un pouco isto, porque está pasando igual no Barbanza con citas de hasta 2 anos de espera. Médico de familia, en este momento en Aguiño temos un mes de espera. Dende a plataforma fan un chamamento a acudir a esta concentración prevista en Santiago, onde agardan ser recibidos polo Conselleiro de Sanidade, que aínda non se reuniu con representantes dos pacientes, a pesar das reiteradas solicitudes. O Conselleiro nunca nos quiso recibir, mandábanos ao coordinador, pero nós queríamos falar directamente con el, pero desta vez estamos decididos a ir, e se non nos atende el que nos atenda, pero queremos deixarlle as cousas claras do que queremos e do que nos fai falta. Queremos unha sanidade pública de calidade, non unha sanidade deteriorada como está pasando agora. A Consellería do Mar vende outorgar a concesión para a nova nave de redes de Ribeira que se emprazará na Lonxa Vella. Portos de Galicia investiu 40.000 euros no acondicionamento das instalacións, que darán cabida tamén a unha aula formativa. A vella lonxa de Ribeira terá unha nova vida. Tras 8 anos parada, converterase nunha nave de redes despois de que a Consellería do Mar outorgase a concesión administrativa para esta actividade. A Xunta realizou unha serie de melloras nas instalacións, como a reparación da cuberta e a eliminación das divisións internas, que permitiron convertelas nun espazo máis funcional. Iniciouse este ano pasado un procedimento, unha solicitude pola que despois de haber reformado o tellado, despois de haber acondicionado os departamentos, eliminado as divisións internas deste edificio, por fin se concesionou para o uso de nave de redes e de aula de formación náutico-pesqueira, onde esperemos que se desenvolvan esas actividades de reparación de redes que son tan importantes para o sector pesqueiro e de formación, onde novas xeneracións vexan no sector marítimo pesqueiro unha saída profesional. Ademais de albergar aos redeiros para realizar a súa actividade a cuberto, a nave acollerá tamén actividades de formación náutico-pesqueira que teñen por obxectivo garantir a remuda xeracional nos oficios do mar como dos atadores, dos que cada vez van quedando menos. Isto eu vi algunha cousa necesaria para Ribeira, máis que se pedía a gritos, porque isto estaba sin uso, e os redeiros traballando a intemperie. Que vexo, un aliciente que estamos quedando sin xente que veña a seguir este oficio, sin profesionales no mar, e isto é un atractivo para que xente que queira seguir o oficio veña a traballar, claro. A iniciativa, en principio, foi esa. Agora, claro, como non temos xente para vir, tamén hai que formar. A alcaldesa de Ribeira destacou a importancia de revitalizar e darlle un segundo uso a este local de máis de 2.500 metros cadrados. Así mesmo permitirá liberar o espazo que ocupa o actual campo de redes no Paseo das Carolinas. Unha moi boa nova que recibimos para o Concello de Ribeira con esta concesión da nave para aquí Corredero, que ademais de
mellorar o que van a ser esas condicións de vida para un oficio pois tan importante para o noso sector do mar, pois vai a dar paso tamén a ese relevo xeneracional tan necesario no mundo mar. Vamos a ter unha segunda vida para esta lonxa que levaba pois moitos anos deshabitada e sobre todo que imos a gañar tamén un espacio aberto no que é o actual campo de redes. A concesión ten unha vixencia de 5 anos prorrogables e Portos de Galicia aplicará unha bonificación do 95% das taxas por ocupación do solo. Pontevedra estuda ampliar o coche de punto. O Concello avalía habilitar este servizo tamén durante as tardes de luns a venres e os sábados pola mañá. Dende o Goberno local xa se puxo en marcha o encargo dun estudo técnico para analizar esta posibilidade, coa que se busca dar resposta á demanda veciñal. Ata o pasado mes de novembro, o coche de punto rexistrou máis de 2.500 viaxes. Ata novembro do 2025, o transporte a demanda de Pontevedra, coñecido como coche de punto, rexistrou máis de 2.500 viaxes, unha cifra que satisfixo o Goberno local, que xa estuda a súa ampliación. Foi unha proposta do concelleiro do ramo, neste caso César Mosquera, que considera que hai marxe de mellora e de ampliación e, polo tanto, pois o que queremos é ter datos que nos confirmen que esa ampliación se poida facer tamén. Oportuno, a parte tamén é unha petición que levou o PSOE á Comisión de Infraestructuras, polo tanto, pois, bueno, facémoslle caso, estudámolo e vemos de ampliálo tamén. O Concello xa puxo en marcha a contratación dun estudo técnico para analizar esta ampliación. A proposta que está sobre a mesa contempla que o coche de punto estea operativo tamén polas tardes de luns a venres e nas mañás dos sábados. Tampouco se pretendía que fose aí un boom, simplemente cubrir unha necesidade que había nas zonas rurais de dispersión e donde non é eficiente poñer en funcionamento un autobús, lóxicamente, por unha cuestión económica e medioambiental. Polo tanto, é para cubrir unha necesidade. Pensamos que desta maneira está cuberta. Vilaverde apuntou tamén que calquera modificación farase acordado co sector do taxi, os encargados de ofrecer este servizo de transporte a demanda. Tamén se procederá a convocar as conseguintes reunións co sector e en función diso e o que se valore dentro do servizo poder facer esta ampliación en canto nos sexa posible. Entón, o que pretendemos é que dentro do servizo se analicen os datos, se faga unha valoración do funcionamento e da posibilidade de ampliación, en que franxas, en que días e de que maneira é recomendable. En canto ao funcionamento do servizo, dende o Goberno local destacan que das máis de 2.500 viaxes rexistradas, 2.158 solicitudes realizáronse mediante chamada telefónica, a vía de contacto preferida pola cidadanía. O resto foron a través da páxina web. Os usuarios do Estadio da Alta na Pobra demandan a apertura do módulo cuberto de atletismo. A pesares de que as obras finalizaron hai xa un ano, a instalación permanece pechada e xa presenta deficiencias pola falla de uso. Xa hai anos que o Club de Atletismo Barbanza propuxo a construción dun módulo cuberto no Estadio da Alta para adestrar todo o ano a pesar do mal tempo. O proxecto, que sufriu importantes demoras, executouse finalmente sen ter en conta moitas das demandas dos usuarios. O módulo cuberto de atletismo, que é unha instalación para o entrenamiento diario dos atletas a cuberto co día de temporal, que foi unha proposta miña persoal desde o clube que fixemos no ano 2012, decir que xa choveu, que estaba aprobada xa de 2013, e pouco a pouco foi retrasándose no tempo. Vimos que empezáronse a facer as obras, con nós non contaron con nada, para ver como se facía, que era o necesario. Vimos que se foron cambiando cousas do proxecto actual. Así, a instalación permanece pechada dende hai máis dun ano cando finalizaron as obras. Os responsables do club denuncian que presenta xa deficiencias derivadas das filtracións de auga, que limitarán o seu uso unha vez se inaugure. Ahora mismo leva un ano parada, supuestamente acabada a obra. Non sabemos cando vamos a usala, e o que sí sabemos que aínda non está inaugurada, pero ten charcos interiores, ten goteras, entran agua polas ventanas, é dicir que as condicións que se nos presentan pois non son moi positivas. Facemos unha pausa para publicidade, non marchen.
Mancomunidade Barbanza-Arousa vende licitar as obras de rehabilitación e renovación das instalacións do Museo do Mar en Rianxo. A actuación cun investimento de 250.000 euros forma parte da execución do Plan de Sostenibilidade Turística Barbanza-Arousa no marco do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia financiado pola Unión Europea. Rianxo acometerá nos próximos meses a rehabilitación e renovación integral das instalacións do Museo do Mar. A actuación cun orzamento duns 250.000 euros enmárcase dentro do Plan de Sostenibilidade Turística con financiamento europeo, que vai executar a Mancomunidade Barbanza-Arousa e cuxas obras xa saíron a licitación. O rexedor rianxeiro destacou a importancia da obra, que se levará a cabo no espazo, cun destacado papel na oferta turística que se presta non só a nivel local, senón tamén comarcal, que cada ano recibe a centos de visitantes, e no que non se interviñera dende a súa apertura hai máis de 20 anos. O que faremos será aproveitar eses fondos para facer unha rehabilitación importante do museo, que tamén necesita, polo paso do tempo, distintas actuacións. Aproveitaremos para mellorar tamén todo o que ten que ver co ámbito expositivo do museo, renovar a panelería, renovar discursos, renovar o relato do propio museo, e tamén facer actuacións que permitan que o museo estea moito máis aberto, non? Que sea un espacio acolledor para levar a cabo distintas accións, distintas actividades de promoción dos nosos produtos, de divulgación da nosa cultura mariñeira, unha cuestión que é complexo, non? En todo o ámbito museístico, abrir as portas, as paredes dos centros museísticos para levar a fora os seus contidos. O Concello de Ribadumia impulsa os servizos de conciliación e coidado a través do Plan Corresponsables. A Administración local foi beneficiaria da bolsa da Consellería de Política Social e Igualdade, destinada a coidados profesionais para menores de 0 a 3 anos en dependencias municipais. A contía da subvención é de 55.000 euros, o importe máximo. Con esta achega, o Concello ofrecerá atención de luns a venres en horario de 7:30 da mañá a 7 da tarde, permitindo ás familias optar por xornada continua ou partida, así como polo servizo de comedor. A cativada pode facer uso do servizo durante un máximo de 11 meses ao ano. Na actualidade, o programa atende a 91 menores de entre 0 e 3 anos e a 33 nenos e nenas de 3 a 6. Vilagarcía asina coa Universidade de Vigo un convenio para crear un bosque escolar no Pinar do Rei, no Monte Xiabre. O proxecto busca fomentar a preservación do bosque atlántico de Frondosas. Tamén terá un forte carácter pedagóxico, en lembranza do profesor Juan Manuel Pérez Eiré. O acordo ten unha vixencia inicial de 4 anos prorrogables e contará cunha achega do Concello de 4.000 euros en cada exercicio. Porase en marcha en febreiro cunha gran iniciativa de voluntariado para plantar carballos. A finca municipal de Pinar do Rei en Vilagarcía converterase nun bosque escola e o obxectivo do convenio asinado esta mañá entre o Concello Vilagarcián e a Universidade de Vigo. Abrimos unha iniciativa que creo que vai a ter moita potencia dende o punto de vista pedagóxico, dende o punto de vista da investigación e da cooperación entre todos. E para nós, como Universidade de Vigo, que está aberta e, por suposto, comprometida co territorio galego e co desenvolvemento da nosa cultura e da nosa contorna, pois agradecer ao Concello esta asignatura. A parcela ten unha superficie de 5 hectáreas. O obxectivo é preservar o bosque atlántico de Frondosas, permitindo a realización de accións educativas relacionadas co coñecemento da vexetación e da fauna galegas. Vai a ser utilizado para ensinar, que vai a ser un lugar de ensinanza, de amor pola natureza, por suposto, aberto todos os que queiramos colaborar e traballar allí, pois, dende logo, creo que vai a ser un espacio que dentro duns anos pois vai a ser unha maravilla pasar tempo ali. O acordo ten unha vixencia inicial de 4 anos prorrogables en períodos iguais. Ademais de ceder a parcela, o Concello comprométese a achegar 4.000 euros en cada exercicio. Tamén os medios humanos e materiais que se precisen para desenvolver o proxecto. A Universidade, pola súa banda, porá o asesoramento técnico, buscará novas vías de financiamento e promoverá accións para consolidar este bosque atlántico.
creo que os rapaces e rapazas máis xovenciños están moi concienciados medioambientalmente, pero, dende logo, este tipo de iniciativas vai axudar a ter amor pola natureza, vai a ser un lugar que nos permita pois recuperar e pensar en a necesidade de ter bosques autóctonos. Está previsto que a primeira destas accións de voluntariado se celebre no mes de febreiro. Será entón cando se desenvolva a primeira gran iniciativa cunha plantación de carballos. Algo xa se fixo de pois a decentar a zona, evidentemente, pero vai haber ao longo de febreiro unha iniciativa de voluntariado de plantar moitos carballos e despois, como decía, va a servir de espacio de bosque escola para que aqueles colexos que queiran ter iniciativas a través da Universidade de Vigo, pois, dende logo, van a poder ir ali, aprender e, dende logo, pois, colaborar en mellorar todo ese espacio. O acordo contempla tamén o forte carácter pedagóxico deste bosque escola, en recordo do profesor Juan Manuel Pérez Eire. A Asociación Boirense de Empresas fai unha valoración moi positiva da campaña comercial desenvolvida en Boiro durante este pasado Nadal. Dende a AVE destacaron especialmente o dinamismo que impulsou o Parque Infantil de Nadal, instalado no pabillón da Cachada, que se converteu nun dos grandes atractivos do Nadal na localidade e o punto de encontro para as familias. Dende a entidade tamén destacaron o sorteo final dos 3.000 euros en vales de compra que acadou a cifra récord con preto das 10.500 rifas cambiadas. Foron 4 días de enchero polideportivo con moitísimas cousas para nenos, o parque hinchable, degustación, hubo moitísimos talleres que tamén gustaron moito, en colaboración con as entidades. A verdad que o sábado no sorteo dos 3.000 euros foi unha locura, había moitísima xente, a verdad que chamou moitísimo a atención, estamos moi contentos. Estuvo moi ben, a verdad que estos días que xa pasaron os reis e se vimos a xente falando con ela, tanto con comercios e empresas como coa xente do pobo, a verdad que o parque chamou moitísimo a atención, están nos pedindo que volvamos a facer para o ano. Bueno, vese que o tema de conxuntar familias e atraccións, eso sempre funciona. A Deputación da Coruña recibiu 77 solicitudes de entidades en ánimo de lucro no marco do programa de subvencións destinados ao desenvolvemento de políticas de igualdade de xénero. No Barbanza, tan só unha entidade, concretamente de Boiro, concorreu a esta liña de axudas. A deputada de Igualdade, Soledad Agra, indicou que na avaliación das solicitudes teránse en conta criterios como a calidade dos proxectos, traxectoria das entidades, coordinación cos servizos municipais, uso do galego e incorporación da transversalidade de xénero. As solicitudes presentadas dividiránse en dúas liñas de financiamento complementarias, unha dotada con 650.000 euros para o mantemento de iniciativas de promoción da igualdade e outra con 100.000 euros para investimentos destinados a obras de acondicionamento e adquisición de equipamentos. En Pontevedra, a Asociación pola Vila recupera a Romaría de San Sebastián. A cita será toda unha exaltación do orgullo galego, con obradoiros, pasarrúas, gastronomía, feira de artesanía e unha foliada. Tamén haberá pregón a cargo da folclorista Maruxa dos Rosales. Desenvolverase no primeiro andar do Mercado de Abastos o sábado 17 de xaneiro. Esta romaría vai comezar con un gran desfile de orgullo gaiteiro, que vai ir dende a Praza do Concello ata o Mercado de Abastos. Despois a ese desfile seguirá unha xornada de romaría, e nas romarías hai música, hai baile, hai xantar, hai comida, hai artesanía, hai de todo. A idea do orgullo gaiteiro é volver a Pontevedra, o folclorismo ás rúas. Todos nas súas casas, os pontevedreses, pontevedresas, temos un traxe, e por que non ese día, como se facía noutrora, salir ás rúas e vestilo con orgullo. En todo isto tamén temos que comer, entonces dixemos de facer tamén algo tradicional, non? Por exemplo, o pan de millo e ovo, que é dos tempos da fame, o petote e as filloas.
máis que nada para traer un pouquiño os nosos alimentos que enchían os nosos bandullos. O sábado 17 será a xornada central, pero o programa de actividades comezará xa o día 12 na Casa da Luz, que acollerá un curso de afinación e empalletado para a gaita galega. Estará impartido por Juan Iglesias Esperón. O martes será a quenda do traxe tradicional galego con Ana Nogareda e o mércores haberá clases de técnica vocal e canto tradicional da man de Lola de Ribeira. Miguel Fraguas será o encargado do obradoiro de percusión que se celebrará o xoves. Xo venres, o Mercado de Abastos acollerá a clase de baile tradicional a cargo de Xandre Outeiro. Todos son cursos gratuitos. Para participar é preciso inscribirse no correo romaria.desansebastian@gmail.com. Falámoslles agora de ciclismo. Noia acollerá este vindeiro domingo 11 de xaneiro a primeira das probas do calendario da Copa Galicia de 3 horas de resistencia BTT para este 2026. A actividade, que se desenvolverá no polígono de Auga Levada a partir das 12 da mañá, reunirá uns 200 corredores. Noia abre este domingo 11 de xaneiro o calendario das probas da Copa Galicia de 3 horas de resistencia BTT. Organizada polo Club Peña Ciclista Toxo e a Federación Galega de Ciclismo, a competición disputarase nun circuito habilitado para a ocasión no polígono de Auga Levada e contará coa participación de preto de 200 corredores, sumando todas as categorías, dende cadetes a Máster 60, incluindo a modalidade de parellas masculinas, femininas e mixtas. As 3 horas BTT consta dun circuito de 5 km 400 aproximadamente, con un desnivel de 170 metros de acumulado. O gañador ou a gañadora serán os que completen o máximo de voltas posibles dentro desas 3 horas. Contamos con categorías desde cadetes hasta Máster 60, tanto masculino e feminino. E aparte tamén hai a modalidade de parexas, tanto homes, mulleres e mixtas. Dende o Concello, que colabora na organización da proba, destacaron a importancia da mesma, situando a Noia no epicentro do ciclismo galego. Quero agradecer, como non pode ser de outro xeito, a Club Peña Ciclista Toxo, porque son os organizadores do evento, os que nos van a dar a oportunidade de vivir esta experiencia, pois que vai a ser especial, e agradecer tamén a colaboración da Federación Galega de Ciclismo, así como de todas as entidades e as empresas, sin as cales non sería posible levar a cabo esta actividade. Ata aquí chegou o noso repaso da actualidade. Quedan con orixe e calidade cun programa especial coas novas máis importantes pro sector vitivinícola no ano 2025. As novas do día volven mañá con máis información. Sexan felices.